Date una vuelta, casi por la línea de un papel. Sí, por eso quiero decir. Pero no hablas de... Sí. Pero para eso estás ti, joder. El otro día la misma cosa que dijo. Está monopolizando el ayuntamiento. Alcalde se fue con otros concejales. A política responsable mantida pola Xunta ante estes 3 anos que levamos no goberno, moitas veces de xeito pioneiro e casi en solitario, tomando iniciativas cando outras moitas comunidades autónomas que ahora están en unha situación moi difícil e nin siquiera se planteaban, bueno, pois nos levou a que unha vez inmersos nunha crisis financiera, unha vez inmersos tamén nunha crisis económica, a situación de Galicia ahora mismo nos vai permitir evitar ou, cando menos, minimizar nunha parte importantísima os perxuicios que de seguro se llevan a derivar a outras comunidades autónomas derivadas da situación de crisis de déficit público na que se atopan a maioría. En fin, amosa que se fixeron as cousas con rigor, amosa que se fixeron as cousas como había que facelas, por outra banda, e amosa que Galicia pode ir o Consello de Política Fiscal e Financeira mostrando unhas cifras de déficit público que a sitúan na cabeza do Estado na contención desa débeda, na cabeza do Estado na aplicación de políticas de rigor e agora, unha vez presentadas esas cifras, o que toca é emprender canto antes a senda da recuperación, a senda do crecemento e non cabe dúbida que dentro desa situación tan difícil, de situación de crisis económica, de crisis financeira, evitar a crisis de déficit público sitúa a Galicia nunha posición privilexiada para poder empezar a falar cando comece o crecemento de estar nas posicións punteiras. Non